Saudos, moi bons días, benvidos e benvidas a esta nova cita virtual que celebramos no marco dos webinarios da Oficina Económica de Galicia, un conxunto de actividades coas que buscamos apoiar, asesorar a todas as empresas e os negocios galegos. Hoxe, concretamente, imos falar de como podemos optimizar esas vantaxes fiscais polo feito de realizar actividades de I máis D máis I. Este é o tema que hoxe imos abordar, pero quero tamén recordarlles que na nosa páxina web poden botar un ollo ás próximas citas virtuais que imos ter ao longo dos próximos días. Por exemplo, a próxima semana imos falar do cadro de mando. Voulles poñer no chat tamén esa ligazón por se queren botar un ollo ao resto de actividades. En todo caso, lembrarlles que ao longo da sesión de hoxe, se teñen algunha dúbida, algunha pregunta, algunha inquedanza, poden escribirnos a través dese apartado do chat que nos ofrece a ferramenta de Zoom. Nos imos estar moi atentos a todo o que nos escriban por aí e cando rematemos coa exposición, pois imos ler en alto esas dúbidas para darlles unha resposta porque seguramente poden servir de axuda tamén ao resto das persoas que están asistindo a este seminario web. Para falar deste asunto que hoxe nos ocupa, pois temos con nós a unha das persoas expertas da Oficina Económica de Galicia. Ela é Marta Bravos. Marta, moi bons días. Bos días. Pois, como lles avanzaba ao inicio, imos falar hoxe de como optimizar as túas vantaxas fiscais pola realización de actividades de I máis D máis I. Así que deixamos xa a palabra a Marta Bravos para escoitar con atención. Marta, cando queiras. Gracias, Noelia. Bos días a todos. Como ben dice Noelia, hoy trataremos o tema das ventaxas fiscais pola realización de actividades de I máis D máis I. Que imos ver neste webinar? Imos ver primeiramente cales son os conceptos de I máis D máis I, investigación, desenvolvemento e innovación, e como a partir da realización desas actividades de I máis D máis I, as empresas, as PEMEs, en xeral as empresas poden aplicar deduccións fiscais no seu imposto de sociedades. Hai tamén outro incentivo que tamén trataremos hoxe, que son as bonificacións nas cuotas da Seguridade Social por persoal investigador nas empresas. E finalmente daremos unha serie de recomendacións para facer dun xeito fácil e ordenado ou organizado este tipo de traballos. Vale, comenzamos. Que é a I máis D máis I? Non existen criterios únicos nin consensuados para definir cando unha actividade se pode considerar de investigación, desenvolvemento e innovación, pero que sí existen son unha serie de definicións, vale, que catalogan cando unha actividade se pode considerar de investigación, se pode considerar de desenvolvemento tecnolóxico ou se pode considerar de innovación. Calquera organización ten unha idea para convertir para crear, para dar forma a un novo produto, a un novo proceso, a un novo servicio. Que sería a investigación? Sería a investigación, a indagación orixinal planificada, vale, que persigue descubrir novos coñecementos e unha superior comprensión no ámbito científico e tecnolóxico. Pode existir unha investigación básica como a que realizan as universidades, os centros de coñecemento, e unha investigación máis planificada que xa se pode dar neste tipo de entidades e tamén nas organizacións empresariais. É importante dous aspectos da definición de investigación, que sea orixinal e que sea planificada, vale? E ten que ter sempre unos coñecementos nuevos no estado da arte, es decir, que sexa a primeira vez que no estado de arte se descubren esos coñecementos.
Que é o desenvolvemento tecnolóxico? Pois es a aplicación de los resultados de la investigación, bueno, de calquer outro tipo de coñecemento científico, pero xa en algo material, para fabricar novos materiais ou produtos, diseñar novos procesos ou sistemas de produción ou unha mellora tecnolóxica sustancial. O desenvolvemento tecnolóxico xeralmente se transforma nun prototipo no comercializable. Vale, só ese é o resultado dos proxectos de desenvolvemento tecnolóxico. E que a innovación? A innovación é o resultado de un avance tecnolóxico en la obtención de novos produtos ou procesos de producción ou en melloras sustanciais de algo xa existente. Isto é moi fácil. Esa innovación tecnolóxica cando é novo para mí, novo no meu sector, pero realmente xa existe. O que non existe é a forma en que eu tecnolóxicamente estou desenvolvendo. Existía con anterioridade. Aquí, a modo resumen, veis ben as diferencias entre I+D e innovación tecnolóxica. La I+D es una novedad objetiva, es una mejora tecnológica sustancial, esencial de la industria y de la ciencia y moitas veces incluso todos os obxectivos previstos nun proxecto de I+D non son alcanzados. Por qué? Porque o risco do éxito é alto e o traballo é difícil. A innovación tecnolóxica ya é unha novedade, como os comentaba, máis subxectiva, máis es novo para mí, non no estado de arte, supón sempre tamén un avance tecnolóxico ou unha mellora sustancial, pero no sector ou na propia organización a nivel interno e é moi fácil que os obxectivos perseguidos sean conseguidos, incluso que exista un éxito comercial. O risco é baixo e o traballo é máis doado que na I+D e intenso. Os proxectos de IT suelen incluso acometerse en menor duración que os proxectos de I+D. Vale. Bueno, unha forma moi gráfica, a I+D sería añadir os novos xoguetes ao saco e a innovación tecnolóxica modificar ou combinar os xoguetes do saco entre sí. Sigue habendo moitas dúbidas sobre que son a nivel de I+D más I os proxectos de software. O Departamento de Informes Motivados del Ministerio, unha das consultas que se fixo no ano 2024, dixo que o feito de que exista unha programación informática non basta para que eso constitúa unha actividad tecnológica. Desde el punto de vista fiscal, sempre estamos hablando aquí desde el punto de vista de la fiscalidad, de las actividades de I+D+I desde el punto de vista fiscal. Os proxectos de software catalogados inicialmente son proxectos de innovación tecnológica, pero efectivamente tienen que tener una mejora tecnológica sustancial, es decir, no vale solo, como veis ahí, con programación informática. Despois de ver as definiciones de I+D+I, entramos xa un pouco nos conceptos da deducción fiscal por estas actividades. Vale, isto está contemplado nos artigos 35 e 39 de la Lei 27/2014 del Impuesto de Sociedades e bueno, a modo de personas autónomas en el artículo 68.2 de la Ley de 35/2006 del IRPF. Vale, para minorar os gastos de facer actividades de I+D+I de maneira indirecta se pode hacer mediante as deduccións do imposto de sociedades. Vale. Como ves a lo largo de todo o ciclo de vida de un producto, desde la idea hasta la comercialización, as actividades de I+D+I son unha pequeña parte de todo ese ciclo de vida. Se encontran solo nas fases de diseño, desarrollo y validación, hasta la creación, como comentaba, nos proxectos de desenvolvemento de ese prototipo no comercializable ou de esa versión beta.
pero sí que esas actividades innovadoras que implican unha serie de recursos poden ser fiscalmente deducidas no imposto de sociedades. Os recursos que xeralmente se poñen en marcha para facer un proxecto de I+D+I, os cales poden ser susceptibles de deducirse son o persoal, os gastos dos activos intanxibles, os gastos dos activos materiais, os consumibles, as colaboracións externas e outro tipo de gastos de I máis D máis I. Estos recursos non son gratuitos, lóxicamente para acometer un proxecto de I+D+I a empresa acomete unha serie de gastos xeralmente de modo interno, a non ser que tenga algún tipo de axuda pública que tamén lle axude a financiar este tipo de gastos. Como vedes hai un exemplo, por exemplo, serían alrededor de 100.000 euros distribuídos nas diferentes partidas. A maiores habría un gasto que non é posible de deducir por outro tipo de gastos no fiscalmente deducibles de 25.000 euros. Un pouco de forma máis detallada, los gastos fiscalmente deducibles son el personal aplicado a actividades de I+D+I, es decir, en el tiempo de dedicación de ese equipo técnico a proxecto, incluyendo investigadores, tecnólogos y técnicos. ¿Vale? Non se poden financiar ni deducir, perdón, gastos do personal con funciones administrativas. E hai unha deducción de que tamén as persoas podan estar 100% en exclusiva actividades de I+D+I, que xenera unha deducción adicional que veremos posteriormente, pero sempre en exclusiva, o sea, na totalidade do seu tempo. Para calcular os gastos de persoal fiscalmente deducibles se obtén mediante las horas desa persoa asignadas ao proxecto e el coste hora. Como vedes aí, se calcula por salario bruto más seguridad social de la empresa entre las horas del convenio por los 365 días que tiene un año entre la fecha de fin y la fecha de inicio de esa persona. También se pueden deducir los elementos de inmovilizados, material o intangible, pero siempre durante el periodo en el que se utilicen para o proxecto. Vale. Poden ser equipamiento, maquinaria, instalacións, equipos informáticos, software específico. También serían las horas por el coste hora de dedicación de ese equipamiento a proxecto, que se calcula con el coste de adquisición por el coeficiente de amortización y según as horas totais de convenio. Eh, em, También se pueden deducir, sería deducible las instalaciones técnicas, a maquinaria o utillaje o os equipos para procesos de información, entre este tipo de gastos. Os temas de propiedade industrial e as aplicacións informáticas. Vale, todo isto serían como elementos de inmovilizado material o intangible, como acabamos de decir. Sempre a súa amortización. Dentro dos consumibles ou material fungible se pode aplicar ao proxecto las unidades que se gasten por el coste de cada unidad. Y así se calcularía o gasto deste material fungible. E tamén outro apartado que se deduce son todas as colaboracións, todos os contratos con colaboraciones externas, ben sean con organismos de investigación, universidades, centros tecnolóxicos, centros de coñecemento, como con outras colaboracións empresas ou entidades que participen no proxecto. Aquí suele existir contratos de colaboración entre as entidades e nas que xa veñen o tipo de colaboración que se fai entre as entidades, o tipo de traballo que va a hacer esa colaboración externa e o custo da mesma. Xa os digo, ben sea con organismos públicos de investigación ou con outras entidades, empresas ou asociacións.
Y luego existe otro tipo de gastos em, que no se pueden incluir ni dentro de gastos de colaboración, ni dentro de gastos de materiais y que serían os servicios tecnolóxicos externos. Aquí realmente son servicios puntuais que se realizan que se realizan dentro do proxecto, pero xa os digo, de unha forma moi puntual, como son análisis ou ensaios. Os temas dos viaxes, pero moi vinculados a adquirir coñecemento dentro do proxecto, ou ver algún tipo de prototipo, ou realizar algunha prueba, algunha medición, gastos de formación, pero só en actividades de I+D, xa non en actividades de innovación tecnolóxicas, e algún tipo de gasto que inclúe a elaboración de algún manual de usuario para alguna instalación, algunhas pruebas, algún uso de produto, así como a adquisición de patentes, que este se considerará un gasto dentro de innovación tecnolóxica. Non son fiscalmente deducibles os custos indirectos ou outros gastos xerais, os viaxes e estancias e medios de transporte para reunións de proxecto, as solicitudes de patentes distinto de la adquisición e temas para consultoría de documentación del proxecto ou elaboración de documentos asociados al diseño industrial e ingeniería de procesos de producción. Eso sí se admiten, pero cualquier otro tipo de documentación del proyecto no se admite. Tampouco as consultorías e as certificacións e as formacións de personal, ni calquer gasto cuya fecha de documento esté fuera del exercicio fiscal. En este momento estamos realizando traballos para o exercicio fiscal 2025, para la presentación del impuesto de sociedades antes del 25 de xullo de 2026, correspondiente a todo o exercicio 2025. Y es ahí donde se aplica la deducción de gastos de I+D+I por los proxectos realizados no ano 2025. Tedes aquí un exemplo de os gastos de I+D que vimos anteriormente e en este caso, como os dicía, incluso pode tener alguna cofinanciación a maiores que venga de algún tipo de financiación pública, como vedes aí, esos ingresos de I+D+I por esa axuda de 50.000 euros que se deben minorar al 100% de la base de los gastos. Entonces, estas axudas se consideran subvención bruta equivalente e a los gastos do proxecto de I+D+I hai que restarle esta subvención bruta equivalente para que dé la base imponible de los gastos. Vale. Se calcula con el total de inversiones, se resta la base, la subvención bruta equivalente para inversiones si existiesen y sale la base imponible de inversiones. Las ayudas de los proyectos de I+D+I, como comentábamos, pueden ser en forma de subvención, pero pueden ser también en forma de préstamo bonificado. Si son en forma de subvención, toda esta subvención es lo que se considera como subvención bruta equivalente, pero si es en forma de préstamo bonificado, lo que se considera, vale, que la ayuda no es más que una minoración del tipo de interés de mercado. Es decir, la subvención bruta equivalente sería el importe de los intereses que dejamos de pagar a lo largo de la vida del préstamo. Vale. Y para calcular esa subvención bruta equivalente de un préstamo bonificado, tipo las ayudas de CEDETI, deberán tenerse en cosa los estados financieros de la empresa y las garantías que ofrece para la devolución del préstamo. Esto lo vemos aquí casi mejor con un ejemplo. Como ves aquí, este es un exemplo de un proxecto de I+D de CEDETI. Para calcular a subvención bruta equivalente tedes
a subvención, vedes aí, do tramo non, a subvención de axuda CEDETI, que é o tramo non reembolsable, e o préstamo CEDETI, que en función do tipo de interés se transforma en subvención bruta equivalente. Por lo tanto, toda a subvención bruta equivalente estaría en 123.819 euros, que sería eso o resultado da minoración que hai que facer sobre os gastos do proxecto de I+D+I para o imposto de sociedades. Vale. Como se calcula a deducción? Cantos son os gastos que me podo deducir por actividades de I+D+I? Pois depende de se o proxecto é de I+D ou se o proxecto é de innovación tecnolóxica. Se o proxecto é de I+D e xa se han realizado deduccións con anterioridade, existe experiencias previas, o gasto a deducir é o 25% sobre os gastos do proxecto. Pero se son as primeiras veces que se realiza esta deducción, existe un aumento desta deducción hasta 42%. Como comentaba antes, por personal que esté adscrito en exclusiva a actividades de I+D+I, hai unha deducción adicional do 17% do gasto. E se se realiza una inversión, es decir, una compra de equipamiento que 100% está destinada a actividades de I+D, siempre de I+D, aquí este gasto adicional de personal investigador y esta inversión no incluye cuando el proyecto es de innovación tecnológica, así que tienen que ser por I+D. Pues esa inversión se puede aplicar una deducción de la inversión del 8%. Si el proxecto es de innovación tecnológica, la deducción a aplicar es del 12%. Esta aplicación destas deduccións tienen algunas limitacións. Por exemplo, las deduccións, según la lei, só se poden aplicar total del 25% de la cuota íntegra. Vale, si las deducciones de I+D, eso sí, son mayores del 10% de la cuota íntegra, sí puedes aplicar hasta el 50%. Vale, y si no eres capaz de aplicarlas en el ejercicio correspondiente, puedes aplicarlas durante los 18 años siguientes. Y si no tienes cuota íntegra suficiente para aplicar las deducciones fiscales, puedes pedir lo que se llama abono a monetización o abono a agencia tributaria. Pero esto tiene ciertos tipos de requerimientos que debes de cumplir. Primero, puedes pedirlo sin límite, pero te van a rebaixar o 20% de ese importe. Tienes que estar adscrito a un tipo de gravamen xeral, para tipo de gravamen xeral, entidades de crédito e empresas de exploración de hidrocarburos. Ten que haber transcurrido máis de un año desde el ejercicio fiscal de xeneración da deducción. La plantilla, cuando se aplique dicho abono, debe de ser mayor o igual a la plantilla cuando se xeró dicho abono. Y o gasto de I+D durante los 2 años también tiene que ser mayor o igual a la deducción de I+D generada, y debe de existir un informe motivado o un acuerdo previo de valoración. Y las empresas nun exercicio tienen máximos de aplicación de estas deducción fiscal. En I+D hasta 3 millones de euros y en IT hasta 1 millón de euros. Vale, existe unha deducción un pouco diferente que é pola realización de muestrarios. Son proxectos de I+D+I, pero moi específicos para empresas que realizan muestrarios no ámbito textil, no ámbito do calzado, da marroquinería, curtido, xoguete, muebles e maderas. E de las 4 fases de las que consta la creación de un muestrario, las que son fiscalmente deducibles son a fase 2 de diseño y definición y a fase 3 de la materialización de los prototipos, ¿vale? Tedes aí, además, exemplos do gasto máximo en función de la facturación que se puede aplicar por por la realización de estas dos actividades. Como vedes aí, as deducciones por actividades de I+D+I se aplican
Despois de facer todo o imposto de sociedades, o resultado contable, los ajustes, la base imponible previa, la base imponible, aplicas o tipo de gramamen, sacas a cuota íntegra, as distintas bonificacións e deduccións existentes por motivos varios na PYME, e aí na cuota íntegra ajustada positiva é onde se realiza a deducción por actividades de I máis D máis I. Vale? Eh, eh, para facer todo isto se ten que hacer de unha forma planificada, como comentamos, mirando 100% de las subvenciones y se debe de hacer con unha estrategia para garantizar a seguridade dos gastos incluídos na deducción. A nivel económico, esa seguridade procede de realizar unha correcta contabilización de los gastos sociales. O ideal é abrir contas separadas por proxectos de I máis D máis I, tener todos os gastos asociados a esa contabilidade separada. E a nivel técnico, o que se fai é a elaboración das memorias e dos seguimentos de execución dos exercicios fiscais segundo o Real Decreto 1432/2003 ou a UNE 160 y a UNE 166001. Esto envíase, estas memorias, estos seguimentos envían a unha entidade de certificación para posteriormente solicitar ante o Ministerio o informe motivado, que é o que dá esa seguridade xurídica da calificación do proxecto e dos gastos incluídos no mismo. Bueno, existen distintos tipos de informes motivados. El principal y utilizado es ese que vedes ahí, tipo A, que se solicita al Ministerio, como decía ahora, no ano posterior a execución das actividades, es decir, no ano 26, por todos os traballos de I máis D máis I realizados no ano 2025. O CEDETI, cando algunha empresa ten un proxecto financiado por CEDETI, ben sea en forma de subvención ou en forma de mixta de subvención e préstamo bonificado, emite directamente un informe motivado. Existen outros tipos de informes motivados para a identificación de gastos e de inversiones, como son esos tipo C de acuerdos previos de valoración que vedes aí, ou os tipos B, que son para a calificación de las actividades de I más D más I. Como os decía, todo isto pasa para solicitar o informe motivado se requiere esa certificación previa ante unha entidade acreditada por ENAC. Vale, e o que se pode facer é directamente a empresa, se non quere garantir tanta seguridade xurídica, pode ter a súa memoria e os seus seguimentos libres ou polas axudas dos proxectos concedidos con algunhas axudas das administracións públicas, pero o que máis garantías de seguridade ten é o informe motivado tipo A que concede o Ministerio. Vale, a nivel económico, como vedes aí, toda a documentación de respaldo pues son todos los gastos de persoal de 190, RNTs, IDCs, convenios y partes de horas, facturas de fungibles, registros contables, contratos y facturas das colaboracións externas y cuadros de amortización de los activos. Y si hay subvencións, las resoluciones de concesión para la minoración de esos gastos. Tedes aquí unha programación deseable de como sería todos os traballos para garantir chegar ao mes de xullo con un informe motivado que dé seguridade xurídica de cada aplicación das deduccións dos gastos dos proxectos de I máis D máis I. Como os comentaba ao principio, existe outro incentivo que son as bonificacións nas cuotas da Seguridade Social por persoal investigador, segundo o Real Decreto 475 de 2014. Vale, estas bonificaciones o que teñen é que se existe persoal investigador
dedicado a distintas actividades de I máis I nos 100% da súa xornada laboral, vale, ten dereito a aplicar estas bonificacións nas cuotas da Seguridade Social. Como hubo modificacións como hubo modificacións da legislación, vedes aí os grupos de cotización para antes que permite aplicar estas bonificacións para antes para os que se rixen pola legislación anterior a 2023 e nos tipos de contrato de antes da legislación de 2023 e de despois da legislación de 2023. La gran diferencia que se hizo aquí a nivel legislativo es que no posterior a setembro de 2023 só se permite aplicar estas bonificacións de personal investigador para personal de nueva contratación. Vale, como ves aí con esos tipos de contrato. O que pode facer o personal investigador adscrito en exclusiva a actividades de I+D+I é realizar actividades de I+I+I nun porcentaxe igual ou maior ao 85% de su tiempo e permiten unas actividades colaterales, temas de vigilancia tecnolóxica, formación, asistencia a cursos ou congresos do menos do 15%. Vale, e aí se considera que está en exclusiva actividades de I+D+I. O porcentaje de aforro nas cuotas da Seguridade Social por contingencias comunes destas persoas son do 40%. Vale, aquí tienes, como vedes, por categorías profesionales con grupos de cotización, as bases de cotización por contingencias comunes, las aportaciones empresariales y cómo serían as bonificaciones por ese personal investigador do 40%. Vale. Y aquí lo mismo, tedes un pouco de onde proveñen esas bonificacións. Na suma das percepcións salariais e las percepciones no salariais a las aportaciones empresariales de la seguridad social de la empresa sale el coste laboral empresa. A partir de ahí es cuando ese personal, si está en exclusiva en actividades de I+D+I y a ese 40% de aforro, es cuando vais a esa aportación empresarial y por lo tanto la empresa paga menos na seguridade social por ese tipo de trabajadores. Vale. Existen compatibilidades entre as deducións e as bonificacións. Para a mesma persoa só se pode bonificar e se pode deducir para a mesma persoa si a empresa dispone do sello de PYME e innovadora. E luego hai que ver si esas bonificaciones son compatibles con otras bonificaciones de algún tipo de programas de fomento do empleo. Vale, de todos modos, nunca poderán superar o 100% de la cuota empresarial a la seguridad social. Y nunca podrán, en concurrencia con otros incentivos públicos para la contratación, superar el 60% del coste salarial anual. Vale. Y lo que os decía, para unha mesma persoa se a empresa dispón do selo de PYME innovadora poderá bonificar e deducir a esa persoa. Vale, é a única forma en que é compatible, si no, sí que podes deducir polos gastos de I+D dunhas persoas nos proxectos e bonificar de outras persoas nas cuotas da Seguridade Social. Vale. Hai un requisito no tema das bonificacións que se son de 10 ou máis investigadores, sí que é necesario un informe motivado vinculante. Vale.
y convén que exista, bueno, si así existe informe motivado vinculante previa certificación, lógicamente sí que tiene que estar perfectamente documentado y si es menos de 10 de 10 investigadores, sí que se recomienda también por lo menos hacer una memoria anual de actividades cos proxectos executados e os traballos realizados por dichos investigadores nesos proxectos para garantizar o 85% da súa xornada laboral en proxectos de I máis D máis, de I máis D máis I. Vale, veis aquí que existen algún tipo de exclusión, todo o tema de persoal de marketing, de administración y todo o que pertenezca a la Administración General del Estado, administraciones autonómicas, corporaciones locales que estén exentos. Vale, un pouco lo que os decía desde as novedades de 2023, solo es para as nuevas contrataciones indefinidas, eliminaron eso sí las restricciones de los grupos de cotización de 1 a 4 y solo permite una duración máxima de bonificación de 3 años. Y además, para contratación de jóvenes o de mujeres sí que hay un 5% acumulable entre sí. As persoas contratadas antes de setembro de 2023 se rixen polo Real Decreto 475 de 2014 y las contratadas después de esa fecha por el Real Decreto 1 2023. Y xa para rematar algunas recomendación que deberíamos facer, identificar primeramente os proxectos e actuacións que consideremos que aportan melloras, diferenciaciones, es decir, que consideremos que poden tener carácter de I máis D máis I, precalificar esas actuacións e si consideramos que son de investigación, de desenvolvemento ou de innovación tecnolóxica, sempre según a definición fiscal para a súa aplicación no imposto de sociedades, estimar el coste por los recursos de las actuaciones, separando todos os gastos que non sean fiscalmente deducibles, calcular esa deducción ou bonificación nas cuotas da Seguridade Social, realizar un análisis coste-beneficio do traballo que vai supor toda a elaboración da memoria, a certificación, o informe motivado frente ao gasto que me vou a aplicar e a deducir e incluso hablar con la asesoría fiscal o laboral para que aporte toda a documentación contable relativa a dichos gastos. Vale, pola miña parte nada máis, foi un pouco rápido polo tempo que tiñamos e se hai algunha dúbida encantada de responder.